armas e collían o toxo antes de aparecerse os militares. Agora hai un arame de espiño que nos impide acceder libremente a él. E hai que dicilo alto e claro, a ministra Chacón usou unha lei daquela época da ditadura na que tanta xente foi calada injustamente. Por esa razón o exército non pode invadir coas súas manobras e exercizos a nosa vida diaria. Non podemos atrancar os camiños, non poden atrancar os camiños e apuntar coas armas como se estuveran nun conflito militar.